Os baúles dos emigrantes fan unha referencia directísima e clarísima a un dos elementos sustanciais da nosa historia contemporánea, porque indefectiblemente nos refiren ao fenómeno da emigración. O que pasa que, ao meu ver, eses baúles e maletas teñen un valor simbólico, non? Mais alá de trasladar os efectos persoais de cada quen, pois trasladaban as inquedanzas, os desexos de mellorar en todos os sentidos, de volver, se acaso triunfantes ou polo menos medio exitosos, á terra que abandonaban e a que sempre prometían volver, non? Aqueles baúles e maletas levaban pois os recordos da casa, da aldea, da nai, dos fillos e que quedaban aquí, e cando volvían pois algo máis cheos, non? Máis cheos de recordos dos lugares onde estiveran, pero tamén volvían cheos dunha vida xa cumprida, de algo máis de cartos, non sei si tantos, e volvían tamén cheos de costumes novas, de ideas, de progreso, de melloras para esta Galicia que desde logo non se sabería explicar se non fose polos equipaxes que foron e volveron.